Os datos do mercado de traballo do mes de setembro son outra vez negativos. En Galicia aumentou en 3.329 persoas as que están inscritas nas colas das oficinas de emprego, unha cifra desproporcionada co que ocorreu no resto do Estado. Un de cada 4 novas persoas desempregadas no Estado español, unha de cada 4 persoas é galega. Galicia ten unha evolución aínda peor en termos de ocupación, que o mide a variación da afiliación á Seguridade Social. No conxunto do Estado, a afiliación se mantivo estable crecendo lixeiramente. En Galicia, pola contra, perdimos máis de 6.000 afiliacións á Seguridade Social. Isto é, perdimos 6.000 empregos no momento en que no Estado o emprego está estancado. Estes dous elementos, que aquí o paro medra máis e o emprego evoluciona peor, demostran o que en Marea leva tempo dicindo, que existe unha anomalía laboral en Galicia, que o mercado de traballo galego ten unha anomalía na súa evolución en comparación ca media do Estado, definido en esos parámetros. O paro se reduce menos porque se xera menos emprego, e ademais o emprego que se xera é precario. Hai unha segunda lectura, e é que os datos de setembro demostran unha vez máis a fragilidade da estrutura productiva do noso país. Seguimos tendo unha estrutura productiva, unha especialización que depende das actividades de temporada. Vivimos pegados á estacionalidade. Chega o mes de agosto e o paro aumenta porque se destúe emprego. E estaremos así hasta que chegue a temporada de primavera, as vacacións de Semana Santa, etc. E iso é algo inaceptable para a clase traballadora e para un país. Non podemos ser un país, unha sociedade que depende de se chove ou se non, ou se veñen os turistas ou non. O noso país se merece un futuro mellor e para iso necesita unha estructura productiva onde a industria, os sectores de maior valor engadido dentro dos servizos sexan a nosa estructura, a base da nosa estructura económica de Galicia. E iso é algo do que se olvida o Partido Popular, do que se olvida a Xunta de Galicia.